orden. ¿Qué tal? Saludos para todos. Poco a poco estamos ya en la recta final de esta temporada 2012. Esa van rematando os distintos campeonatos. O que máis tedo fixo foi o Campeonato Galego de Autocross, coa xa habitual proba de Santa Comba. Nos aproveitamos tamén esta oportunidade para falar cos tres primeiros campeóns galegos. Punto de final a temporada no Campeonato Galego de Autocross 2012. A cita, como non, en Santa Comba e tamén, como non, con auga e mesmo néboa nas mangas finais para non fallar a esta prova. Con todo, nada impediu o desenrolo das mangas, finais alendiso animadas porque mesmo cos títulos xa decididos, aínda quedaba por coñecer o nome dos subcampeóns nas categorías de máis de 1600 e de carcross. Menos de 1600 centímetros cúbicos, Gabriel Serrano tiña o título na man, sí, pero viña por todas. Así o demostrou dende o semáforo verde, malia os intentos dun Dani Castro por demostrar o que tivemos oportunidade de ver ao longo da temporada acerca do seu nivel. Juan José Fundín mantiña un primeiro momento terceiro lugar, mentres Diego Aneiros, cuarto, intentaba ripar esa posición o piloto do Opel Corsa. Alfonso Álvarez, quinto en altura, semellaba ter claro que co campeonato xa decidido, isto era cuestión de se manter sen arriscar. O estado da pista estaba a favorecer os vehículos coas mellores reglaxes de suspensión e os mellores neumáticos. O paso das voltas confirmaba a supremacía de Gabriel Serrano, os vanos intentos de Dani Castro por se situar no liderado. E clave foi a avaría de Fundín. Diego Aneiros esquivou a situación e fuxiu a polo terceiro caixón do podio. Alfonso Álvarez, su campeón, pegado a súas costas. Aneiros promete guerra de seguir a vindeira temporada nesta categoría. O quinto lugar para Manuel Osorio, por diante de Antonio Pereira ou un David Figueiredo que quere mudar o rallys polo autocross. Podium final, Ledicio Seral, máis no equipo de Serrano, que celebraron o título por todo alto. E declaracións de Dani Castro. Sin problema, fomos llegando ben, pero intentamos darlle caza, pero non pudo ser, pero bueno, sin problema. Final un segundo e, bueno, a seguir. Tentei non porar esta última volta con os doblaos, pero non puden e hai que facer, hai que seguir peleando co ano. En máis de 1600 centímetros cúbicos, clave foi a semifinal, clave na loita polo subcampeonato entre Tini Iglesias e Manuel Caamaño. O do Citroën Saxo quedábase en limpia parabrisa se erraba na trazada dunha curva, emborcando. Xa non había opción a máis, repescar e sair na última posición da final. Caamaño xa era subcampeón galego mesmo antes da saída da final, pero aínda así, ia ter traballo. Traballo porque Sergio Cancela quería rematar o ano gañando e traballo porque Mariano Suárez ou mesmo Adrián Rodríguez tentaron tamén a súa oportunidade. E así foi a final. Cancela primeiro e Caamaño segundo dende o momento de exprimir o máximo os cabalos co semáforo verde. Os dous saíron a por todas, mentres Mariano alixeiraba peso no seu vehículo e procuraba unha outra vez o terceiro lugar dun Adrián Rodríguez que non o deixaba fuxir. Por detrás, Tini Iglesias remontaba a lume de Carozo. A falta de poucas voltas xa era quinto. Por detrás de Mariano, a que no adiantamento deixaba mal parado. Cuarto lugar, un par de voltas por diante, manobra de achegarse ao podio harto complicada, o final imposible, logo de ser penalizado e caer ata o noveno lugar final.
O paso por la meta del Ledicia Seral, un equipo compartido por Cancela y Caamaño, primero y segundo, también no campeonato. Tercer lugar para Ocivic, sorpresa en esta final de temporada. Daniel Señarís y Esteban Coto fueron octavo, cuarto y quinto. No podio final, baño de champán para primero y segundo, también no campeonato. Caamaño promete guerra en la próxima temporada, en el año 2003. La verdad que viñamos aquí empatados a puntos continuo. E bueno, Sergio fixo a pole, na semifinal saliron eles dous. E bueno, Tino tuvo a mala suerte de ter ese percance. E bueno, serviulle para non acabar. E unha miña ganeina. E na final, pois, salín con Sergio bastante relajado os dous. E pois mira, un segundo puesto en un subcampeonato que estaba bastante buscado, ademais. Cheiran a min que 2013 vai ser ir a por todas. Sí. O 2013, sin duda alguna, polo campeonato desde a primeira carreira. Sin duda alguna. É moi positivo. Tivemos diante a temporada. Fixamos aí unhas poles, os primeiros puestos. Eu diría que moi positivo. Estamos facendo as polos en todos os circuitos, menos un par delas que nos sacou aí Celestino, que é un piloto aí bastante bravo. E despois fomos quedando todavía máis ou menos en todas primeiro, menos un en Artixo que me adelantou. E bueno, fomos levando aí un pique bastante guapo entre ele, e máis Manuel Caamaño tamén. E máis tamén estaba Morales e Borja tamén, que foron uns pilotos tamén moi bravos para competir. Podíamos haber ganado máis carreras, podíamos haber roto menos cosas, pero bueno, creo que ganar dos campeonatos é un balance impresionante para nosotros. Sí, ese foi un mal momento, pero con mismo tamén foi moi bom, porque estaba sendo unha carreira moi bonita, moi luchada. Eu máis Ángel, eu non podía ir máis rápido, ele penso que tampouco. Para mi foi unha das mellores carreras que podían fazer, a pesar de que despois, claro, rompín e quedou mal, pero bueno. Sí, rabia non, pero, porque sempre hai un piloto mellor que outro. Pero, porque provei aí uns avances e foron moi malos, senón non, teño que volver ao mesmo que estaba. Pues creo que fue el golpe de Mollerussa, porque en una carrera que era, yo creo, de los circuitos más complicados por lo que patina y por la poca experiencia que teníamos allí, estábamos luchando por los puestos de podio y un golpe nos hizo abandonar la carrera y fue el único así. Creo que fue el peor momento de la temporada. O mellor momento foi cando na carreira de Arteixo, na segunda, que fixemos pole, ganamos semifinal, ganamos a final. E para min ganar ali é máis especial que ganar no outro circuito. Pois o mellor momento, te digo a verdade, foi cando me ganou o Celestino, que me adelantou un Arteixo, ese foi un mau momento. Por dixen eu, sei que eu podo ganar, e cando eu volví a ganar foi un dos mellores momentos. Pues el mejor sería mirando al acabar la carrera por ver la alegría de todos y pues sí, creo que fue ese. Yo dije incluso 20 o 30 en vez de 10, pero sí, se quitan unos cuantos kilos encima. Sí. En el 2013 intentaremos estar otra vez. Si me siguen ayudando, he dado un tanto de presupuesto, pues seguiremos. Con ganas no nos van a faltar. Pero... Sí, non me plantei cambiar de categoría, estou cómodo, pero sí, se repetimos, repetiremos na mesma categoría. Pois así desde o 2013, seja o que queres que te diga, máis seguro que non viña, pero é o que teño na cabeza. Tenho pensado fazer o Nacional de Arteixo, a carreira do Nacional de Arteixo é de Carvalho, o ano que vem. Isso é o que teño pensado. De momento, não mais. É aqui, nível há mais aqui, para mim cá há mais aqui que no Nacional, pero o presupuesto para o Nacional non dá. É casi imposible para mim, va. Está o tema complicado, os patrocinadores, os pocos que tenemos, con o tema da crisis, aunque están contentos con os resultados, non saben se van a seguir podendo ajudarnos,
Así que me imagino que a lo largo de este mes de octubre pues decidiremos a ver dónde podemos estar en la carrera el año que viene. Me gustaría correr en la División 1, en la División 3 o incluso probar en otra modalidad como rallies, pero creo que no es, por tema económico, no es el momento de probar. Fui tener como no a todo el equipo, a todos que me ayudaron, a todos que apoyaron, a todo el equipo en general. Este título voy a dedicar ao meu equipo todo, pero a todos, que tá, já não vou dizer que são muitos, aos mecânicos, bueno, a tudo. A mais depois, a uma pessoa que perdemos, que é Oscar, que eles cansam de paz, pero a todos, em general. Se los dedicamos a los patrocinadores y a mi equipo, que me ayuda muchísimo, pero bueno, sobre todo se lo quería dedicar a la gente que trabaja en este coche, que es lo que realmente me hace ilusión de los títulos, el haberlo conseguido con este coche fabricado en Galicia y por amigos míos. Y bueno, dar las gracias a ellos por toda la ayuda y porque si puedo correr es gracias a que están ahí apoyando. Y como siempre, para rematar Carcross, Javi Paz y Javier Ramilo loitaban por ser o siguiente en la clasificación logo de Edu Mosquera, o campeón galego de España en esta temporada. Máxima tensión, xa dende a semifinais e un Javi Paz que non tiña oco na primeira liña de saída desta final. Vale a todo, fixo o esforzo por superar a Edu Mosquera, terceiro dende o semáforo verde. Tapando un podio completamente Jacquard, con Michael Vilariño primero y Javier Ramilo segundo. Paz deu superado a su rival, mientras a movilidad instaurábase en los dos primeros lugares. O paso por la meta, Vilariño pechaba temporada pletórico, con dos victorias en las dos últimas pruebas. E Cobas con segundo lugar que lle daba sí ou sí o subcampeonato. Javier Paz, malia a rematar terceiro, era descualificado por se adiantar na saída, co que o podio volvíase da mesma marca. Novo podio, os cinco primeiros clasificados. Os Vilariño, Cobas e Mosquera, houbo que engadir a Juan Vilariño e Óscar Añón, por diante de Pablo Sánchez. O piloto local foi o primeiro non Jacquard en clasificarse nesta prova. Podio casi monocolor, el Edicia, para los dos primeros clasificados. Sí, la verdad que estas dos últimas carreras tuvieron bastante suerte, sobre todo esta que tenía la espiña clavada la primera del año. Bueno, muy contentos por acabar así temporada, da fuerzas para la siguiente, bueno, a ver qué pasa. Sí, la verdad es que muy bien, el campeonato ya lo tenía ganado antes de esta carrera. Bueno, el objetivo era pelear por ese subcampeonato, bueno, está conseguido. Dos Jacquard primero y segundo del campeonato, buen resultado. La verdad que había tensión, en los entrenos montamos roda de ataco para intentar atacar, fue un error, fichamos quinto, pero bueno, después ganamos a semifinal, segundo una final, muy bien. Cobas ha demostrado que puede ganar, que puede salir arriba. Supongo que el año que venga el objetivo va a ser bien claro, luchar por ese título, ¿no? Sí, para el año intentaremos mejorar un poquito el coche dentro de del presupuesto que haya e intentar pues ir por el título. Así, deste xeito, remata a temporada no Campeonato Galego de Autocross. Deste xeito, e coa pena de coñecer a morte en accidente de tráfico de Domingo González, no mesmo día da carreira. Domingo era un dos veteranos en activo neste certame, tamén un dos máis queridos e coñecidos. Luto para Autocross Galego logo deste pasamento. Con estas imaxes de Domingo facendo o que máis lle gustaba, enviamos desde aquí unha forte aperta a súa familia e amigos. Malas noticias no Autocross Galego. En calquera caso, a vida e as carreiras continúan e nos facémolo en Portugal cunha nova proba do Campeonato Portugués de Rallys e xa novo campeón. E viaxaremos tamén ata Madrid, o circuito de Jarama, onde acudiremos á penúltima proba da temporada no Campeonato de Europa de Camións.
Nueva prueba do Campeonato Portugués de Rallys, o Campeonato de Dúas Rodas Motrices, é a Tasa de Portugal, Rally do Centro, na Mariña Grande, e organizado pola escudería co mesmo nome. 40 pilotos inscritos e unha xornada de competición con 6 tramos. Na previa desta prueba, os principais aspirantes aos postos de cabeza falaban xa do que se fala nesta altura, de calculadoras e de contas carótico. É um rally interessante, à medida que nos aproximamos do final do campeonato começam-se a fazer contas, isto é, já a margem de erro é diminuta, não podemos falhar. Para nós é importante sentirmos logo de início que somos capazes de lutar pela vitória e tentar sair daqui com o maior número de pontos. Os nossos adversários vão estar com certeza muito fortes. E o nosso ritmo, vamos ver se conseguimos chegar ao Ricardo e se ao longo do rally virmos que temos potencial para ganhar e chegarmos aqui ao final do rally à frente dele, pois melhor ainda. Agora vamos com calma, rápidos, não é mesmo, sem não querendo adormecer logo nos primeiros troços. Depois das últimas três provas em que desistimos prematuramente, espero que quebrem isso aqui, que consiga fazer a prova toda. É importante para mim, para ganhar ritmo, para ganhar alguma motivação, porque a desmotivação é enorme depois dos últimos resultados. No entanto, vamos tentar dar o nosso melhor e espero fazer um bom resultado. Estou preparado, estou motivado, vamos estar treinado o rally. É um rally diferente, porque os troços são novos. Vamos dar o nosso melhor, vamos ver como é que nos encontramos nos primeiros quilómetros. Vou dar o meu melhor, quero ganhar, é por isso que cá estamos, mas o mais importante é pontuar e recolher os 25 pontos para passarmos para a liderança do campeonato. É moi cedo, ia quedar decidida a carreira, tan cedo como o primeiro tramo, onde ao partir a transmisión traseira do seu Mitsubishi, Pedro Pérez perdía calqueira opción de loitar por nada. Ricardo Moura saía por todas e con mesmo ritmo de provas anteriores, pouco a pouco, abriu un importante oco co resto de rivais. Así que, entre iso e a ausencia de opción sanada, os de cabeza optaron pola prudencia. Pedro Meireles apuntaba directamente ao parque pechado final, sen máis. Foi rápido de abondo para vencer un dos tramos matinais e asegurar o segundo lugar. Porque Miguel Barbosa, segundo no campeonato e co objetivo de manter esa posición, non foi máis aló do terceira posición neste rally. Entre as dúas rodas motrices, Ivo Nogueira saía tamén a por todas, a polo liderado na categoría. Fronte a él, Pedro Leal, desta volta con Citroën Saxo Super 1600, ben coñecido nos rallies do Campeonato de España. Primeira experiencia con este vehículo que nin tivo oportunidade de probar antes do rally. No terceiro lugar da matinal, Ricardo Márquez estaba a rodar moi rápido co Citroën C2 R2. Xa fora de carreira, Joao Silva era unha das baixas máis destacadas logo deste accidente. Vinte a travar e vira na casa para a esquerda, um curto é estreito e rapa no muro, 40. O Rally do Centro tamén puntuaba para a Tasa de Portugal de Rallys, proba na que Vítor Pascual vencía e reforzaba a súa posición de liderado neste campeonato. No podio entraron Daniel Nunes, que loitou por o primeiro lugar sen éxito, malia gañar no Regional Centro. Esquerda 3, sobre esquerda 3 longa. Esquerda 3, e agora esquerda 3 longa aqui. Esquerda 3 longa, para direita 2 corta. Direita 2 corta, 10. E Armindo Neves, terceiro clasificado. A tarde neste rally non depararía sorpresa alguna. Todo decidido dende a mañán e unha victoria que logo de 6 tramos ia parar nas mans de Ricardo Moura. Victoria e título de campeón portugués de rallies para o piloto das Illas Azores.
segundo consecutivo para quien se está mostrando como o más rápido regular do automovilismo de este país. Mas tudo é a confirmação de que aquilo que fizemos no ano passado não foi obra do acaso, ou seja, este entrosamento com o António e com a ARC tem sido sem dúvida o pilar do sucesso da nossa carreira desportiva e estou muito feliz por poder dar mais uma vez um retorno desta evidência à minha região, aos Açores. Sabedores de que o primeiro lugar ia ser complicado, Pedro Meireles rematou a prova sen máis obxectivos que os de sumar puntos nunha temporada con máis problemas dos agardados. Iso sí, a 57 segundos do líder e xa campeón. Correu tudo ben, non tivemos qualquer problema mecánico, tivemos condicionalismos normais da prova, mas em termos mecânicos já reportou-se lindamente e pronto, espero que continue a mala pata de lado de lá e não entre aqui. E no caixón mais baixo do pódio, segundo nacional do campeonato, Miguel Barbosa. Para ele sim, objetivo cumprido. Não foi muito como eu queria, de manhã fomos um bocado lentos, perdemos logo para a nossa concorrência. Depois, pronto, gerimos, o Pérez abandonou e a nossa luta era com ele, uma hora já não conseguimos lá chegar e foi gerir a corrida até ao fim. Entre as duas rodas motrices, quarto lugar na xeral, vitória e liderado para Ivo Nogueira. Entrou dentro da agardado, segunda vitória na categoría nesta temporada para un dos pilotos máis novos neste campeonato. Xusto por detrás, Pedro Leal, que botou de menos ter máis kilómetros de rodaxe previo a este rally. Bom, não começou muito bem porque tivemos muitos problemas e só tivemos o carro hoje de manhã, nunca tinha guiado o carro, fizemos 3 km e depois, olha, nas classificativas, mas correu, para o que foi, correu bem. E Ricardo Márquez, terceiro, com muito boas prestações, é um grande resultado para um Citroën C2 R2. Malia ter xa decidido o título de campeón, ainda restan dúas provas para o remate do Campeonato Portugués de Rallys. A vindeira, Rally de Mortágua, os días 19 e 20 de outubro. Todo para a última cita en Le Mans. O piloto español Antonio Albacete xogarase o título de campeón de Europa de camións co alemán Jochen Hahn na proba francesa, meeting que pechará a temporada neste certame. As cousas non foron dentro do agardado para o piloto de Mann na proba da casa disputada no circuito do Jarama. Problemas de motricidade atrasaron Albacete, que só conseguiu un segundo e un cuarto posto nas carreiras do sábado. Problemas de estabilidade co tren traseiro, que xa provocaron un atraso na Superpole, onde só logrou a terceira posición. En tempo para reparación, Antonio Albacete ainda así logrou apertar o ritmo na primeira das carreiras para situarse na segunda posición, xusto por detrás do seu máximo rival. Na segunda carreira, Hahn volvía a superar Albacete cando ambos loitaban pola terceira posición. O piloto español non puido conter ao alemán, que subiu ao podio por detrás de Norbert Kiss e Marcus Ostreich. O domingo, o equipo man español logrou liquidar os problemas mecánicos e Antonio logrou ser o máis rápido na Superpole. No último momento, Jochen Hahn facíase con esa primeira posición. Partindo dende ese lugar, o alemán tapou todos os ocos e impediu que lle superase Albacete, repartíndose ambos as primeiras posicións na terceira final da fin de semana. A cuarta e última foi causa do húngaro Kiss, mentras que nesta ocasión o piloto español foi quen logrou tapar os ocos ao seu máximo rival, terminando finalmente terceiro. 29 puntos separan a Jochen Hahn de Antonio Albacete, difícil para o piloto español, pero non imposible.
Mais nada, rematamos, nos marchamos cara a Lousada en Portugal a disfrutar cunha cita do Campeonato de Europa de Drift. Do que ali grabemos, teredes oportunidade de verlo no próximo programa, así que non vos lo perdades. Un saúdo a todos.